pararnos un bocadiño na subordinada xectiva e faremos unha práctica máis polo miúdo. Temos a seguinte oración. Os opositores que superaron as probas dispoñen dun posto onde desenvolverán a súa profesión. O primeiro que imos facer é localizar os verbos, os posibles enlaces e a relación que se establece entre os diferentes verbos. Paramos o vídeo e pensámolo. Reiniciamos o vídeo e vemos que temos tres verbos: superaron, dispoñen e desenvolverán. E dous enlaces, que e onde. Ademais, tamén podemos observar que os verbos superaron e desenvolverán dependen do verbo dispoñen, xa que dos primeiros podemos prescindir de algunha maneira. Intentamos suplir por unha palabra ou frase que non teña verbo e reiniciamos. Imos suplilos un pola palabra aprobados e outro verbo pola palabra profesional, quedando a oración da seguinte maneira: os opositores aprobados dispoñen dun posto profesional. Con estes cambios descubro dúas cousas. Primeiro, cal é o verbo principal polo que teño que empezar a miña análise. E segundo, que a palabra pola que suplo a subordinada, neste caso, é un adxetivo. Polo tanto, a subordinada é adxetiva. Teño así os datos suficientes para comezar a miña análise. Paramos o vídeo e iniciámola brevemente. Continuamos coa análise. O predicado polo que empezo é dispoñen. Acompañando teño un suxeito. Os opositores que superaron as probas. A palabra clave desta función sintáctica, coidado, é opositores, non o verbo subordinado. Polo tanto, será unha frase nominal a que desenvolva a función de suxeito. Incrustado na frase nominal temos un modificador que ten unha subordinada adxetiva. Imos pescudar que dobre función ten o que. Paramos o vídeo e pensámolo. Seguimos. A primeira función evidente é a de enlace. A segunda pescudarémola a través do antecedente. Este é opositores. Eliminamos o relativo e elaboramos unha oración simple e independente co antecedente incluído. E o que nos queda é os opositores superaron as probas. Vemos que o antecedente cumpre dentro da subordinada a función de suxeito. Polo tanto, esa é a segunda función do pronome relativo. Volvemos á predicación principal. Acompañando ao verbo dispoñen, temos tamén un suplemento dun posto onde desenvolverán a súa profesión. Esta función está desenvolvida por unha frase preposicional e no seu termo temos unha frase nominal. Dentro desta frase nominal, a parte do núcleo, no modificador atopamos unha oración subordinada adxetiva, onde desenvolverán a súa profesión. Agora, localizades o antecedente e ides identificar, facendo esa oración co antecedente, que funcións desenvolve o relativo onde. Paramos o vídeo. A dobre función do relativo é a de enlace e complemento circunstancial de lugar.
porque a oración simple co antecedente sería: eles desenvolverán a súa profesión nun posto. O antecedente posto na subordinada desenvolve esa función de complemento circunstancial de lugar. Nesta segunda subordinación podemos observar como a segunda función do relativo, complemento circunstancial de lugar, non coincide coa función de suplemento que a frase na que está incrustada a subordinada desenvolve dentro da estructura principal. Lembrade que pode pasar.